Ola, boas tardes. Bueno, para o Ateneo de Santiago é unha honra colaborar na difusión da investigación científica da USC. A nosa relación co Departamento de Historia Contemporánea desta universidade pode verse ao longo do tempo coas conferencias que o seu profesorado imparte nos luns do Ateneo e tamén na presentación dos seus libros. Neste caso, vaise presentar Marruecos, Panteón del Imperio Español, 1859-1931. De Alfonso Iglesias Amorín, profesor que ten centrado a súa labor investigadora nos conflitos coloniais de España e Marrocos na época contemporánea, tamén na memoria e os nacionalismos, tal como se reproduce na solapa do libro. E para min ten un dato moi novidoso que me parece moi interesante, que é a utilización dos xogos de mesa, no ensino da historia, dos fascismos sobre todo, non? E do cómic tamén, pero dos xogos de mesa igual é máis novidoso, por decirlo de alguna maneira, e pareceme que por aí hai que tirar. Hai campo, pois estupendo. Bueno, el ten publicando a tese La memoria de las guerras de Marruecos en España, en 1859-1936, en múltiples artigos en diferentes revistas ao respecto. Por exemplo, La cultura africanista en el ejército español, Los intelectuales españoles y la guerra del Rif, La evolución de la imagen de las guerras de Marruecos y su difusión en la opinión pública, España y Marruecos, guerra y colonialismo en los siglos XIX y XX, la presencia de las guerras de Marruecos en el teatro español, el protectorado y las guerras de Marruecos en el discurso franquista, el nacionalismo gallego y la independencia de Marruecos, etcétera, etcétera, etcétera. Por lo tanto, eu creo que estamos ante o maior especialista neste declive do Imperio Español, neste declive do colonialismo. E, bueno, para presentar o libro e para acompañalo neste diálogo está con nos Xosé Manuel Núñez Seixas. El xa é da casa, pola cantidad de veces que nos ten acompañado. A última presentando o libro Volver a Stalingrado, el frente del Este en la memoria europea, 1945-2021. Anteriormente, con dúas conferencias que eu lembre nos luns do Ateneo, Ucraína, as guerras da memoria, e de dictadores e tumbas, unha ollada sobre o uso histórico dos lugares de memoria totalitarios, 1945-2020. É catedrático da Universidade de Santiago e responsable do grupo Hispona, Historia, Política e dos Nacionalismos. O seu labor investigador céntrase na análise comparada e transnacional dos nacionalismos estatais e estatais, tanto ibéricos como europeos no século XX. E tamén nos estudos migratorios, especialmente de migración galega a América, na historia cultural da guerra, sobre todo da Segunda Guerra Mundial e da Guerra Civil Española, e tamén na memoria das ditaduras. Ademais diso, xa todos sabedes, todos e todas, que é vicepresidente do Consello da Cultura Galega, que forma parte do Comité de Expertos sobre o Pazo de Meirás e que publica en diferentes idiomas e que ten dous premios así como de moito recoñecemento. Un é o Premio Nacional de Ensaio por Suspiros de España, el nacionalismo español, 1808-2018, ou o Premio Internacional de Ensayo Memorial Walter Benjamin por Volver a Stalingrado, el frente del Este en la memoria europea. Pero, sobre todo, neste caso, el é o director da tese de Alfonso Iglesias Amorín sobre Marrocos. Por lo tanto, estamos coa xente que temos que estar, non? Como casi sempre que facemos as actividades. Eu, justamente, acordándome da guerra de Marrocos, viñame á cabeza un libro infantil, non? Que non é tan doado. Pois un libro infantil que justamente o ano pasado, no 2021, se publicou, que se chama A nena lectora, pertenece a unha colección que é a Pequena Memoria, justamente, que pode ser de memoria histórica ou de outro tipo de memoria, e que nel justamente aparece a Guerra de Marrocos. Hai unha familia pobre da Coruña, na que o fillo, justamente, que se chama Liberto, é o tempo, finais do século, máis ben principios do século XX, e justamente na República, nese mundo que bulla aí na Coruña, cos Ateneos e con todo isto, pois o rapaz que se chama Liberto, justamente, van a buscalo porque din o seu fillo é un rebelde. Dixo, pero que fixo? Se protestar contra a Guerra de Marrocos. Ele e outros non deixaron embarcar os soldados. Pois fai ben, dixo mamá, vannos matar como a coellos. Os ricos non van á guerra, berrou o pai.
e os gardas apuntaron cos fusís. Pois ben, a historia é que xustamente esta nena, ao faltar o seu irmán, que era o que sabía ler na casa, non? E que falta porque ten que fuxir por ter protestado contra a guerra de Marrocos, non? Debido a iso, ela ten que aprender a ler para poder ir á fábrica de tabacos, que vos sonará a todos pola novela de Emilia Pardo Bazán, acaba indo ler a fábrica a todas aquelas mulleres que están ali traballando, non? E según di Manolo Rivas, vai ler xustamente ese o seu traballo, porque así elas poden soñar, non? Soñar con eses mundos que lle conta. Pois ben, Marrocos, aí está. E os libros tamén xa chegaron. Sí? Polo tanto, se alguén está interesado no libro, ao final vai a poder mercalo, que foi algo que se nos pasou, e agora acordamos a tempo. Moitas grazas por estar aquí nun día tan complicado, con tanto calor, tantas ganas de estar na rúa, e ademais con tantas actividades en Santiago. Así que moitas grazas e dou o paso xa a eles. Pois, boas tardes a todas e a todos, e moitas grazas por vir. Sempre é difícil reunir tanta afluencia de público en xuño, os comezos do verán, cando temos todos co bo tempo aí fora, ainda con bo tempo un pouco extraño, pero bueno, bo tempo. Moitos incentivos para outras actividades. Ben, é obviamente para min un grande prazer estar aquí de novo e aproveito para darlle as grazas ao Ateneo pola súa hospitalidade máis unha vez, tanto comigo como, sobre todo, co autor do libro, con Alfonso Iglesias. É para min un duplo prazer, non só polo feito de estar aquí, senón tamén por presentar non o primeiro libro de Alfonso, exactamente, o Puridade, pero sí o que podemos chamar o seu libro fundamental, aquel que, digamos, o principal produto da súa tese de doutoramento, que, digamos, como esa peza mestra que os ouribes, os artesáns, teñen que presentar para graduarse, para acadar, neste caso, digamos, a categoría académica, excelencia académica de doutor, que, en realidade, é só unha parte da súa tese de doutoramento, porque aquí deixa fora o franquismo, cando deixa fora a Segunda República e o franquismo, que serán obxecto, se non estou errado, dun libro posterior, xa que Alfonso, de maneira sistemática, contumaz e moi exhaustiva, adicouse a rastrexar todas as referencias existentes á Guerra de Marrocos, no que no espazo público e na memoria, nese excluído obxecto de interese, de investigación que é a memoria, ao longo prácticamente de 80 anos. Mesmo máis. De feito, outro día, estando por outras razóns en Ferrol, ao lado do Teatro Xofre, vin que había un monumento dedicado ás guerras de Marrocos, axiña lle preguntei, este telo localizado? Por suposto, non só tiña localizado, senón que me explicou con pelos e sinais, pois case como se chamaba o pai do arquitecto e todos os conmemoracións que li tiveran lugar e sobre todo informou de algo fundamental que era un monumento do franquismo, que por iso non estaba neste libro. Ben, da figura de Alfonso, pois hai que dicir que un doutorando, foi un novo doutorando, primeiro alumno do noso máster de Historia Contemporánea, o máster interuniversitario de Historia Contemporánea, a primeira promoción, alumno exemplar, non vou insistir nas súas cualidades académicas porque saltan á vista no libro, pero hai que dicir tamén que é un excelente compañeiro. Todos os que facemos parte de Hisponao podemos constatar. É difícil atopar persoas que espertan unha unanimidade tan positiva nos xuizos. Foi, por iso, un prazer dirixir a súa tese, unha tese que ele levou a cabo, ademais de maneira moi disciplinada, porque tamén é un deses escasos doutorandos que fan caso do seu director de tese. O máis usual é facer caso relativo ou non facer caso ningún. Pero, no seu caso, mesmo lle puña recomendacións apelando a autores clásicos como Luis Aragonés, que cando lle dixen aquilo de non lo haga usted bonito, hágalo fácil, para, bueno,
algunhas tendencias no seu estilo que eu consideraba que quizáis na prosa académica podían aforrarse, e a verdad que o seguí ao pé da letra, desde así da gusto. Digo porque non sempre pasa así, realmente é a excepción, máis que a regra. Ademais, estando como estamos no Ateneo de Santiago, dicir que Alfonso é un picheleiro de Xinea, bueno, con orixes lalinenses, polo que sei, que sempre nos lembra, pero creo que dos poucos picheleiros que temos na Universidade de Santiago como alumnos. Picheleiras, non hai moitas, co cal, pois dobre motivo tamén para estarmos aquí. O libro que vostedes teñen diante, bueno, aparte que o autor vai falar sobre el, que obviamente o poderán adquirir se queren, e eu non lles vou facer un spoiler dos seus ricaces contidos, é un libro, diante todo, de historia. Parece unha redundancia, pero non o é. En moitas ocasións, libros que se pretenden ou achegamentos a temas dende perspectivas supostamente históricas convértense noutra cousa. Son achegamentos literarios baseados en análise de textos descontextualizadas ou se trata simplemente de hipóteses construídas con alfileres, con basamento nunhas poucas fontes. Non é este o caso. Alfonso Iglesias fixo primeiro un labor exhaustivo de documentación sobre os feitos que son obxecto da memoria, da conmemoración ou do recordo, co cal nos aluma algo de entrada que non sempre a opinión pública, mesmo a opinión publicada, os membros do gremio dos historiadores lembramos, que a Guerra de África non é só a batalla da anual, ou o desastre anual, en 1921, houve unha Guerra de África anterior, en 1859, houve a pequena Guerra de Melilla, os incidentes fronteirizos, que a partir de 1907-8, cando se crea o protectorado, pois hai unha actividade bélica intermitente ata pouco despois do desembarco de Alucemas, entre 1925 e 27. É dicir, estamos a falar dunha guerra colonial longa, unha guerra colonial episódica que ten altas e baixas, pero que impregna, digamos, todo o que é a historia da segunda metade do último terzo do século XX español e, sobre todo, do primeiro terzo do século XX español. Unha guerra impopular, en moitos casos, pero noutras veces non tan impopular. Sempre temos as imaxes da Guerra de Marrocos como rexeitamento ás quintas, as reaccións contra o desastre anual, a Semana Tráxica de Barcelona, de 1909, pero non temos en conta que a Guerra de Marrocos, ou por Marrocos, pasaron moitas xeracións de quintos, de soldados, moitas xeracións de españois que, de alguna maneira, tamén foron adoutrinados nunha mensaxe nacionalista española, nunha inculturación que tamén incluía unha imaxe de outro. Esa imaxe de outro, obviamente, era a imaxe do, entre aspas, moro, non? Do marroquino sempre visto como algo negativo. Alfonso non se limita a estudar 4 textos literarios, todos eles moi bons, como podían ser Sender, como podían ser Aita Tetauen, de Pérez Galdós, ou podían ser outros máis, senón que realmente o que leva a cabo unha análise exhaustiva de composicións literarias, de teatro popular, de monumentos, de nomes de rúas, estudando eses vectores que configuran a memoria, que son basicamente a elaboración de imaxes, estereotipos literarios, pero tamén pictóricos. Se vostedes visitan o Senado, verán ali as pinturas de Casado de la Lisal, entende esa que todos coñecemos, do General Prim, na batalla de Guarrás ou de Tetuán, Castillejos, eso. Pero que tamén estaban presentes en todas esas formas de cultura popular polas que se interesa, os xogos de mesa, as coleccións de as cartas, os selos postais, as estampillas. Niso, Alfonso fai achegas realmente interesantes e probablemente fique moito por descubrir, pero non somente se trata desas imaxes, senón tamén de monumentos e igualmente de conmemoracións. E aquí, obviamente, descobre que non só se trataba de 4 estatuas esparexidas, sobre todo con moita concentración en Melilla, este Anxo é un exemplo disso, un panteón no cemiterio de Melilla, senón que tamén están en Madrid, pero están tamén igualmente noutras cidades, e máis que houbo. E que houbo conmemoracións, que é o que mantén viva a memoria e o que lle dá sentido aos monumentos. Todas as cidades, comezando pola nosa, están cheas de monumentos que hoxe ignoramos.
Moita xente pasa por diante da estatua de Méndez Núñez na Alameda e non sabe quen era ese señor. E non só xente nova de 20 anos, e xente tamén con máis anos. Ou a estatua de Montero Ríos, que agora está, que en tempos estivo no Obradoiro, que agora está situada en Mazarelos. Hai xeracións de estudantes composteláns que non saben ou non sabían que ese señor era Montero Ríos. E, por suposto, non saben o que lle debe a cidade de Santiago a Montero Ríos, que esa é outra. Pero, por que eses monumentos hoxe pasan desapercibidos? Porque simplemente non hai conmemoracións arredor, non son centro de nada. Pero isto non sempre foi así. É un libro que é de historia, ademais, porque dialoga con outras ciencias sociais. Se me permite unha frase hoxe políticamente pouco correcta, me desculpo de antemán, un grande historiador argentino, Tulio Alperín, dicía que a historia era unha grande ramera, que se deitaba con todas as ciencias, con todos os demais. E é certo, a historia deítase coa socioloxía, a historia deítase coa ciencia política, a historia deítase en algúns casos cos estudos literarios, a historia deítase coa demografía, coa psicoloxía social, pero Alfonso non esquece que escreve un libro de historia, non un libro de estudos culturais, non un libro, digamos, de abstracción, senón que dunha banda ten un método, achegarse ás fontes, de outra banda é exhaustivo, digamos, nese método, nesa recolleita das fontes, e as interpreta ao longo do tempo, que nos interesa os historiadores, as historiadoras, é como mudan as cousas, non queremos ter unha foto fixa. Iso fan outros científicos sociais, con maior ou menor éxito, e está moi ben, pero a nos interesanos o que cambia, o que cambia ao longo do tempo. E para iso temos método, e para iso tamén temos teoría. Neste libro hai teoría, hai reflexión sobre historia e memoria. Non hai probablemente eido na historiografía, eido temático, que se teña inflado tanto nos últimos 30, 40 anos como da memoria, e ás veces esquécese, outro día lembraba a Ramón Villares, tamén en Ferrol, que nos fai falla tamén historizar. É dicir, está ben tratar sobre a memoria, pero primeiro temos que coñecer a historia. Aí, ás veces, Alfonso estivo tentado tamén de facer a historia, e nos lembra que houve batallas, por exemplo, a parte da anual, que tiveron Barranco del Lobo, etc., que tiveron moitísimo menos impacto na opinión pública, a cuestión de preguntarse por qué. Esa memoria que Alfonso persegue de maneira exitosa ao longo de 62 anos, é, obviamente, un obxecto moitas veces excluído, difícil de perseguir, non sempre pode dar resposta a todas os interrogantes, porque moitas veces podemos saber o que escribía Pérez Galdós sobre Tetuán, sobre a Aita Tetauen, pero non sabemos que moita xente lía Pérez Galdós ata aí 20, 30 anos. Era unha lectura que moitos terán ainda presente, un grande elemento de nacionalización española, pero ata que punto iso conformou imaxes populares sobre Marrocos, os marroquinos, sobre a patria en perigo, sobre esa forxa colonial da identidade española. Bueno, iso é moito máis difícil de perseguir. Alfonso non pretende seguir esta parte, habería que rastrexar en memorias que hai poucas escritas. Por que? Porque os soldados españoles en Marrocos, que normalmente non pertencían aos sectores sociais máis favorecidos, escribían pouco, esa é unha verdade, a diferenza doutros, a diferenza dos alemáns, a diferenza dos franceses. Non sempre podemos estudar a capilariedade desta memoria, pero sí nos podemos achegar a ela a través da prensa, a través da análise das conmemoracións, a través da presenza, precisamente, desta guerra impopular, a guerra de África, impopular en algúns aspectos ou en algúns períodos, noutros quizás non tanto, en moi diversas formas da cultura popular ou da cultura material. Para concluir, diría que esta é unha intersección. Este é un libro moi congruente coa trayectoria do autor, como ben indicou Pilar, ao facer, digamos, a súa biografía intelectual. Alfonso, un historiador novo, bueno, novo, máis novo que a min, en todo caso. Non, porque xa é pai da familia, en fin, xa cruzou un Rubicón, non? Pero ainda lle queda moito por aportar, xa ten aportado moito, pero xa tivo tempo de desenvolver moi diversos intereses. Ele empezou cunha, creo que xa era memoria de máster, que logo foi, non sei, tese de licenciatura
sobre o impacto da crise colonial do 98 en Galicia, un impacto relativamente limitado, pero non inexistente, que foi publicado, ademais, pola USC en forma de libro, máis pouco menos voluminoso que este, menos exhaustivo, pero que aí está o seu primeiro libro. Dun imperio pasamos a outro, xa non lembro como chegamos á Guerra de Marrocos, sinceramente, creo que foi en parte suxestión miña, porque estaba moito menos traballada. O 98 foi demasiado... Sí, había unha certa hiperinflación xa de estudos sobre o 98 e estaba a Guerra de África. En parte, fun responsable de orientar o estudo da memoria da Guerra de África. El meteuse no tema e a verdad que creo que se entusiasmou. Entusiasmou con el, foi, coido que xa unha, polo menos, unha vez a Marrocos, unha viaxe bastante accidentada, polo que lembro, pero volveu, como poden ver. Hai, polo tanto, xa un interese pola historia colonial, pola historia que podemos chamar postcolonial, porque isto tamén, aquí hai moito de sen utilizar realmente ese paradigma a fondo, pero sí que hai moito de paradigma postcolonial, é dicir, en que medida os imperios, as guerras coloniais, contribúen a facer as nacións metropolitanas ou a desfacelas, nunha sorte de relación dialéctica. Hai historia militar, non tanto historia militar no senso tradicional de uniformes, de se levaban esta espingarda ou aquel fusil, ainda que diso sabe moito tamén. Non só historia militar desa, sino unha historia cultural da guerra e da violencia, e, bueno, a súa labor, a súa aportación a que teñamos un máster sobre este tema, precisamente promovido polo Grupo de Investigación Hispona, pois unha boa prova diso. Logo interesan algunhas cousas que, bueno, a mí me parece moi ben, pero cosas así moi modernas sobre videoxogos e tal, pero, bueno, iso que lles falei. Que a mí se me queda un pouco lonxe. O interese pola memoria, o interese pola historia das identidades colectivas, e que é moito diso, en que medida o recordo dunha guerra contribúe a forxar os elementos diacríticos, digamos, dunha identidade colectiva, en que medida a Guerra de Marrocos fixo patria ou non, e que os resultados son máis ben ambiguos. Todos partimos da base, en fin, a narrativa clásica que todos coñecemos. As guerras de Marrocos eran impopulares, lo de hijo quinto y sorteado, hijo muerto y enterrado, etcétera, etcétera, pero ata que punto moitos soldados que pasaran precisamente por Marrocos non viñan tamén imbuídos dunha certa mentalidade de ter defendido a patria, e que esa patria tiña unha fronteira natural un pouco máis alá de Melilla, que era contra dos inimigos supostamente históricos e herdados, que serían os musulmáns. E todo isto se condensa perfectamente neste libro. É un libro que non só trata de anual, que realmente empeza a dedicarlle un espazo importante ao século XIX, esa primeira guerra de 1859, esa pequena guerra na que forxan o seu prestixio Prim, O'Donnell e outros, que tamén nos amosa, tamén combate mitos e ideas preconcebidas, ata que punto a guerra de Marrocos foi popular ou non, ou foi impopular, ou isto dependeu das épocas e das circunstancias, e, finalmente, tamén nos amosa que a guerra de Marrocos, como tantas outras, é unha ferida mal pechada. Despois viñeron outras guerras, como sabemos, nomeadamente a Guerra Civil, e o debate sobre a memoria da Guerra Civil, a conveniencia da súa memoria, da reparación das vítimas da represión franquista, etc. Todo isto está moi ben, pero ás veces tapou que existen, digamos, cadáveres no armario anteriores, o cal non é exclusivo para nada de España. É o mesmo debate que hai en Italia, é o mesmo debate con a Guerra de Libia, de 1911, por exemplo, é o mesmo debate de 1911-12, o mesmo debate que hai en Alemanha, por exemplo, coa represión das rebelións dos povos indígenas na actual Namibia, África suroccidental, que se consideran en parte precedentes do que despois foi o Holocausto, nomeadamente en 1904, algo que tamén está presente no caso británico, é dicir, todas as guerras dos Boers, en Malasia, as estrategias de contrainsurxencia ali utilizadas, por suposto en Portugal, a ferida tremenda da guerra colonial, pero tamén das guerras anteriores á guerra colonial, as chamadas eufemísticamente campañas de pacificación, e así sucesivamente. Dicir, Alfonso consegue
amosarnos que esta herida mal pechada, ese cadáver dentro do armario, que despois foi sepultado por outros cadáveres, está aí, contribúe a diseccionalo, contribúe a, non diría a descubrir débedas históricas, pero bueno, isto entra nun debate máis amplo, non? Sobre en que medida Europa é culpable de xenocidios, de matanzas, de injustizas fora de Europa, que o é, pero claro, en que medida os imperios non se inventaron en Europa tampouco, nin as formas de opresión dos colectivos sobre outros ou de dominio brutal dos colectivos sobre outros tampouco nos inventaron en Europa, necesariamente. É dicir, trátase dunha interacción. E neste senso, penso que este libro tamén contribúe a que saibamos moito máis, non só de Marrocos, non só dos soldados que foron a Marrocos, non sei quen era o cabo Noval, que era de Pontevedra, non? Pois apelido, Novas. Era asturiano. Era asturiano. Pues eu sempre pensei que era de Pontevedra, mas acabas de destruirme. Pois mira, non me lembraba. Non só se trata de saber quen eran pues, todos os militares, a lexión, etc. Tamén, pero, sobre todo, creo que nos di moito de nos mesmos, da nosa identidade, do noso pasado colectivo. Ese máis, pues, Alfonso, tes a palabra. Sí, quería comezar dando as gracias. Gracias ao Ateneo por permitirme estar aquí e facer esta presentación, moi especialmente a Pilar San Pedro por todo o esforzo, o traballo para facela posible e tamén por estar aquí comigo, igual que Xosé Manuel Núñez Seixas, que ten moito que ver en que este libro se puidera facer e moitas das virtudes que ten, pois as debo a él e o traballo que fixo. E tamén lle teño que agradecer pois esa presentación tan favorable de min que veu facendo. Tamén quería darlle as gracias á editorial, a Marcial Pons e a todo o público aquí presente que veu hoxe pois, bueno, a aturarnos este ratiño presentando este libro, que é un libro que é froito de un traballo de moitos anos de investigación, derivado sobre todo pois, da miña tese de doutoramento, no? Que bueno, houve que modificala e revisala moito para que pudera ter un formato máis viable en libro, especialmente polo volume, no? O sea, é unha cousa demasiado grande que non era publicable, digamos, entón houve que traballala bastante. E é un libro que explora sobre todo pois, esa repercusión que tiveron en España os conflictos militares que o seu exército librou en Marrocos en época contemporánea. A relevancia que tiveron esas guerras e esas campañas na España de entón está absolutamente fora de toda dúbida, non? Especialmente nas primeiras décadas do século XX, que é o momento no que foron máis relevantes e máis decisivas para a historia xeral de España, ata o punto de que momentos claves, en momentos críticos de ruptura, como pode ser pois, o golpe de Estado de Primo de Rivera en 1923 ou a propia Guerra Civil, non nos podemos entender se non botamos unha ollada o que acontecía naquel momento e o que acontecera con anterioridade en Marrocos. Non? Son feitos absolutamente claves na política e no transcorrer político español que non se entenden se mirar a Marrocos. Entón, é unha importancia pois, moito máis relevante da que moitas veces se podería pensar. O que eu traballei non foi tanto o que aconteceu nesas campañas, aínda que, por suposto, pois están explicadas e se analizan no libro, senón moito máis como foron vistas pola sociedade española, non? Como foron recibidas pola opinión pública, como impactaron, tanto no momento no que se producen os feitos como nos anos seguintes. As interpretacións que se fixeron, os produtos culturais que inspiraron, o papel que tiveron na conformación dun nacionalismo español ou dos nacionalismos subestatais que tamén estaban medrando e que tiveron un impacto moi importante nel, o seu emprego como unha arma política. A Guerra de Marrocos vai a ser unha arma política fundamental nos primeiros anos do século XX, e, bueno, ao final, un longo etcétera de cuestións nun traballo que tenta ser, na medida do posible, global, tanto a nivel cronolóxico, porque cubre moitos anos, non é un percorrido no longo prazo, como a nivel temático, porque entran dentro del moitas cousas distintas.
que guerras son as que se cubren e as que aparecen, para os que estén menos versados na materia, que falamos moito de guerras de Marrocos, pero de que estamos a falar, cales foron estas guerras. A primeira delas é a coñecida como Guerra de África, de 1859-1860, dos tempos de Isabel II, que tivo unha relevancia relativa no seu momento, sobre todo polo impacto que xerou a corto plazo, e pola ocupación da cidade de Tetuán, que foi limitada no tempo, apenas se mantivo 2-3 anos, porque por presións internacionais, sobre todo británicas, houve que abandonala, pero, foi un pouco o grande momento, a batalla de Tetuán e a posterior invasión da cidade, que quedou no imaginario colectivo como unha das grandes glorias patrias da época. Logo, hai unha campaña coñecida como Guerra de Melilla ou Guerra de Margallo en 1893 que tivo moi pouca relevancia, para algúns nin sequera foi unha guerra, pero que para min é moi interesante porque está entre as dúas principais e nos mostra o que cambiou a sociedade entre ambas. Non vemos tres sociedades distintas nos tres momentos, entón é un punto intermedio que resulta moi útil e moi interesante nese sentido. Foron unhas operacións limitadas alrededor de Melilla, o máis coñecido foi a morte de Juan Margallo, que era o comandante militar de Melilla, era creo que avó ou bisavó do Margallo do Partido Popular, que o lembra en ocasións, é unha familia de longa trayectoria de militares, e foi así o feito máis recordado e máis sonado dunha guerra que, xa digo, tivo moi pouca relevancia en comparación coas outras dúas e, sobre todo, coa Gran Guerra do Rif entre 1909 e 1927, que ao final non é só unha guerra, son moitas que hai dentro, a Guerra de Melilla de 1909, a Guerra do Quer 1911, a Gran Guerra contra a República do Rif de Abdelkrim a partir de 1921, é un momento no que hai un montón de conflictos intercalados, pero que tendemos a agrupar nun só, porque son tan consecutivos e están producíndose varios no mesmo tempo, que nos facilita moito a cousa. E dentro desta guerra, sinalei aí algúns fitos dos máis destacados, por exemplo, o desastre do Barranco do Lobo en 1909, que non foi tan relevante quizáis a nivel militar como a nivel memorístico, foi moito máis recordado con posterioridade do que non supuxo tampouco un desastre como suporía o de Anual no seu momento, pero nos axuda moito a entender como funciona a memoria e eses camiños curiosos que ten de por que uns determinados feitos son os que se establecen aí como fundamentais no imaginario colectivo e outros non. En 1912 o establecemento do Protectorado Español de Marrocos, que iba a durar hasta a independencia de Marrocos en 1956 e que é un pouco o que establece o dominio digamos de iure de España sobre ese territorio norte de Marrocos, un pouco permitido polo resto de potencias europeas, especialmente de Francia e de Gran Bretaña, que eran as que máis decidían neste tipo de cuestións e foron as que permitiron, digamos, que España tivese o control sobre ese territorio. Tamén o desastre Anual de 1921, que é, quizáis o grande momento, a maior derrota colonial que sufriu ningunha potencia europea en África, máis de 10.000 mortos en apenas unha semana, e é considerado o momento máis tráxico e máis terrible de todas estas campañas. A retirada de Xauen en 1924, que me parece, doulle bastante importancia porque me parece o feito máis infravalorado no recordo e na memoria posterior das campañas, moitas veces se esquece, nin aparece nos libros, e, polas estatísticas que hai e polos datos, puido ter un impacto, por exemplo, o número de mortos semellante ao do desastre de Anual. Foi parte dunha retirada que estableceu Primo de Rivera e, a ditadura conseguiu que só se vira o positivo dese episodio militar e iso fai que sexa recordado de maneira moi distinta. E, finalmente, o desembarco de Alucemas de 1925, que é o grande episodio favorable que permite derrotar ao pouco tempo a República do Rif e ao famoso Abdelkrim, e, é o episodio, digamos, ensalzable dunha serie
que estaba máis escalonada por desastres que por victorias, non? Entón, por eso tivo moita relevancia no discurso posterior, porque era a gran victoria da que se podía botar man. Xeográficamente, tamén, bueno, todos máis ou menos nos ubicamos de onde está Marrocos, pero sí que é máis difícil saber, pois, bueno, onde aconteceron estes feitos. Este é máis ou menos o mapa do que era o protectorado, do que foi o protectorado español, e todas estas guerras tiveron lugar nesta zona. A Guerra de África, máis ou menos por aquí, simplemente entre Ceuta e Tetuán, tivo un espacio relativamente limitado, a 93 arredores de Melilla, non teño aquí pantalla, entón non teño que mirar para atrás para ver. A Guerra de Melilla, nada, foi simplemente nos arredores de Melilla, e logo a Guerra do Rif cubre prácticamente todo o territorio das dúas rexións, de Llevala e do Rif. Coñécese como Guerra do Rif porque é a zona onde tivo máis relevancia, pero todo o protectorado prácticamente estivo en guerra. A zona foi a que se perdeu no desastre de Anual. Todos os avances neste territorio, na parte oriental do protectorado, en apenas unha semana de 1921, o exército español foi botado atrás e logo, houve unha longa recuperación do territorio perdido. Pero, este é un mapa xeral para tamén ubicar temporal e xeográficamente o que foron estas campañas. E logo, en canto o traballo que fixen eu e as fontes coas que traballei para poder facelo posible, por dar un moi pequeno recorrido polas que foron principais e polo que aportaron a este traballo. En primeiro lugar, teño que falar da prensa, que a prensa é a que nos permite a fonte máis potente que temos para ver o que se pensaba no momento, porque temos centos de xornais que se publican todos os días e nos cae unha información continua da guerra. Entón, eso nos permite ver que pensaban as diferentes opcións ideolóxicas, que se conmemoraba, que se recordaba, que era o que chegaba deses feitos á opinión pública. Entón, non nos permite saber o que pensaba a xente, non podemos desentrañar a opinión pública, pero sí a opinión publicada, e sí o que esa xente podía ler. Entón, nos dan unha información verdadeiramente asombrosa. A literatura, especialmente, traballo tanto obras que tiveron máis impacto como outras que resultan significativas por ser diferentes e por tratar os temas de formas rupturistas e novedosas, pero sobre todo nos interesan as que marcan memoria, e encontramos que hai obras literarias que son capaces, pola súa difusión, de definir o que a xente pensa dun determinado feito, e que vemos que continuamente son referenciadas e son repetidas. O caso máis claro é, sin duda, o diario de un testigo de la Guerra de África, que 30, 40 anos despois de que esa guerra teña lugar, moita xente sigue se acordando dos lugares e dos feitos tal e como os describiu ese literato. Entón, é moi importante na análise porque o impacto que ten moitas veces perdura no longo plazo. Un xornal, pois, vese ese día e adoita quedar no olvido, pero a literatura ten un poso máis no longo plazo, que é algo que a prensa non ten. A pintura, sobre todo no século XIX, logo no XX xa vai perdendo paso, sobre todo porque a fotografía fai que xa non sirva a pintura para recrear os feitos dunha maneira tan fidedigna, xa habendo fotografía, pois para que se vai pintar, Por iso tamén as vanguardas e demais, o hiperrealismo xa non ten sentido, porque xa se pode captar a realidade tal cual na fotografía, entón a pintura perde peso. Pero sí que no século XIX, pois moitos dos referentes visuais están aí. Tamén non todo é pintura de grandes cadros e demais, son os pequenos traballos, litografías que saen nos xornais, que se difunden en postais, mesmo nas tabletas de chocolate, como é o caso aquí da que están á dereita, foron moi famosas a comezos do século XX, que había varias fábricas de chocolate que vendían cromos da guerra de, regalaban cromos da Guerra de África coas tabletas, e que os rapaces os coleccionaban. Era unha maneira de achegar a guerra ao conxunto da sociedade, dunha maneira vistosa, atractiva, e que facía que os feitos se coñeceran e que esas imaxes, o visual o que entra pola vista, marca moito a
forma de entender e a forma de ver os feitos, entón tiñan un impacto brutal. Dentro da imaxe, quizá, bueno, a que máis nos chama sempre a atención é a imaxe satírica, a caricatura, que sobre todo se difundía a través da prensa satírica e que nos permite ver os estereotipos principais que había sobre o inimigo, como se exaxera a realidade para mostrar unha determinada cousa, e, bueno, aparte de ser visualmente moi vistosa, ten moito trasfondo, non? Igual que hoxe en día, non? Que o que nos din as caricaturas e a imaxe satírica da actualidade, isto xa o era a mediados finais do 19 ou principios do 20, había unha grande prensa satírica en España e que tiña moita relevancia, non? Vedes, aí á esquerda, por exemplo, como se transmite o salvaxismo ou a incultura dos rifeños con dous marroquinos, espías marroquinos tentando escoitar nos cables de telégrafo a ver que era o que decían os españois, non? E aquí, bueno, estás un pouco transmitindo o que era a incultura dos que non sabían entender ese medio de comunicación que empregaba o seu enemigo. A fotografía, que se convirte en fundamental a finais do século XIX e xa, sobre todo, no século XX, vai a ter un impacto moi forte, vai a ter cada vez máis difusión, a prensa ilustrada a comezos do século XX vende cada vez máis e moitos dos picos principais de ventas que ten na España da época coinciden coas campañas de Marrocos, porque é un momento no que a xente quere non só ler, quere ver. E cando a fotografía se estende tanto, se convirte nunha maneira espectacular, non, de que os españois coñezan o que pasou. Especialmente famosas, como a que hai abaixo á esquerda, foron as fotografías do desastre de Annual, que se reproduciron en toda a prensa ilustrada da época, en postais, en coleccións, e que foron fundamentais para o impacto que tivo na sociedade da época o desastre de Annual. Amplificaron moitísimo, porque foi, todo eso que se falaba, ao final, lelo é unha cousa, pero ver as imaxes durísimas das repercusións que tivera aquel desastre foi algo que, sin dúbida, impactou dunha maneira tremenda a sociedade española da época. O teatro e a música, que tamén teñen un papel moi importante, o teatro sobre todo no século XIX, alrededor da Guerra de África hai toda unha oleada de obras e de apropósitos, como se chama na época, que son obras que se fan, incluso algunhas se pechaban ao día seguinte a que houbera unha batalla, se acababa de facer o guión para que se pudera representar xa esa noite. Claro, non había o cinema, non había outras maneiras de transmitilo e eran casi como noticiarios da época, non teatralizados e, con todo o que tiña alrededor, pero moi chamativo. E a música, cancións como Banderita española ou El novio de la muerte, están moi vencelladas ao teatro tamén e foron, moi impactantes no imaginario colectivo, porque ficaron, incluso hasta a actualidade, como emblemas destas guerras e, do propio nacionalismo español. Era un factor de nacionalización que tiña unha certa relevancia. O cinema, que no 19 non existe, pero no 20 xa se empeza cada vez a difundir máis e a converter nunha maneira moi impactante de transmitir o que está pasando, non? Cada vez máis xente vai ás salas de cinema a ver o que acontecía na campaña e é unha maneira, aparentemente a máis fidedigna, porque a xente iba e volvía cunha idea de vimos a realidade, pero tamén unha das máis manipulables, porque ao final este cinema só mostraba o que se permitía gravar, que moitas veces eran famosas as escenas de cando estaban encantados os soldados porque viñan facer unha filmación porque era o día que lle daban doble ración de comida e roupa nova para que salieran ben guapiños na grabación. Entón, claro, iso nos dá unha idea do perigo que ten como fonte, porque era facilmente manipulable, pero para a sociedade da época era algo que se creía, aquilo era a realidade pura, non? Era como estar ali en Marrocos vendo, entón tivo un papel moi importante. O monumento conmemorativo
que, bueno, desde o máis abstracto como poden ser os leóns do Congreso, que son conmemoración da Guerra de África de 1859-60, hasta xa, monumentos aos héroes como o do Cabo Noval que hai abaixo á esquerda, ou do Panteón dos Héroes de Melilla, que é un monumento funerario o máis importante dos que hai no cemiterio de Melilla. Son edificios, construccións pensadas para perdurar e nas que se transmiten moitísimos valores e moitísima mensaxe que se quere que quede para a posteridade e son o seu análise realmente interesante por todo o que nelas se quere transmitir. E tamén a conmemoración, que é a parte máis efímera, pero moi importante, non só o que comentaba antes Xosé Manuel, non é só que se faga un monumento e quede ali. Arredor deses monumentos se producen conmemoracións, se producen actos, homenaxes, que son os que lle dan vida, os que fan que a memoria e o recordo dese monumento non se perda. E tamén, todo o vencellado coa despedida das tropas, o recibimento das tropas, desfiles militares despois das victorias e todo eso, tamén hai un discurso arredor e moitos elementos que son os que fan que todo isto se poida analizar. Así, con todos estes ingredientes, realmente non podemos saber de xeito directo o que pensaba a maior parte da xente da época, pero sí podemos achegarnos un pouco pensando que era o que tiñan diante. Se isto era o que recibían, pois eso nos pode axudar un pouco a saber que era o que chegaba a eles. Pois podemos tentar acercarnos un pouco a como interpretaban ou a como podían entender os feitos militares. E tamén nos axuda a ver a diferencia entre o que foron as campañas e o que se transmitiu, que é un dos elementos máis interesantes. Ir vendo, pasaba unha cousa e a sociedade recibía outra totalmente distinta, porque por medias había intereses e había distintos traballos que se facían para transmitir unha imaxe determinada e xerar unha memoria determinada, que en moitos casos as memorias que aínda hai hoxe destes conflictos están moi sesgadas polo que pasou no momento no que se produciron. E iso é algo que queda aí. Entre esas memorias, houbo sobre todo dous bloques, que xa o comentaba antes Xosé Manuel, que é un pouco a idea da visión positiva e a visión negativa, que foron os dous grandes bloques. Na visión positiva, sobre todo as campañas como lugar da gloria, do heroísmo, onde se forxaban os verdadeiros patriotas, hai un ensalzamento, hai toda unha narrativa belicista e da heroicidade vencellada a estas campañas, e por outro lado a negativa, a das guerras como algo tráxico, como un sufrimento para miles de españois que iban ali a morrer sin saber moi ben por qué, para qué, porque aquelo era algo abstracto, ir ali a Marrocos a loitar pola patria española, era algo que seguramente para moitos fose difícil de entender, pero era algo que era o que tocaba e alá iban. Realmente a forma na que hoxe lembramos aqueles feitos debe moito a todo este proceso e coido que o máis interesante, o que me resultou máis interesante facendo este traballo foi precisamente entrar nestes camiños da memoria, de ver por que se recordaban unhas cousas e non outras, e por que as que se recordaban o facían dun determinado xeito. E un pouco, eu creo que ese foi o obxectivo fundamental e creo que eso é algo que está moi recollido nestas páxinas e que agardo que sexan interesantes e que axuden algo tamén a futuras investigacións a seguir avanzando neste eido dos estudos sobre as campañas de Marrocos e os estudos en xeral sobre a memoria. E pola miña parte agora nada máis, moitas gracias e, se hai preguntas e debate, etcétera, encantado. Moitas grazas aos dous, pero sobre todo a ti, non? Que é o que fixeste o traballo máis amplio. Eu creo que nos dá tempo unha preguntiña, se queredes, unha pregunta pero moi corta, porque xa estamos casi no límite. Sí. Bueno, pois moitas gracias polo teu traballo
Eu che quería facer un par de preguntiñas. A primeira estaba relacionada con se pudeches ao largo do teu traballo de investigación e demais coñecer outros traballos feitos sobre, digamos, a historia de Marrocos ou a relación entre Marrocos e España históricamente. Non sei se hai a nivel xeral do conxunto do país, do conxunto do Estado, traballos feitos alrededor deste tema. En segundo lugar, se podeches tamén investigar ou coñecer do lado de Marrocos as investigacións, traballos e visións que ten desde Marrocos destes sucesos, en fin, da guerra imperialista española e no conxunto da memoria histórica de Marrocos respecto a España. Sí, bueno, moi brevemente, traballos en España hai moitísimos, en xeral, sobre as campañas de Marrocos é un tema que traballan bastantes investigadores e que hai moitos, non do enfoque memorístico que lle dou eu, pero sí de temas concretos e de tal. Bueno, o libro ten unha bibliografía enorme e hai moitísimas obras e moitos autores que traballan sobre o tema. Non é a Guerra Civil, que é o lugar común e o que, bueno, a metade dos historiadores parece que se tiran a ese tema, pero, bueno, sí que nos últimos anos, sobre todo nas últimas 2 décadas, se avanzou bastante e hai varios traballos nos que eu me apoiei e que, digamos, que fan un bo conxunto. No tema de Marrocos é máis complicado, porque a historiografía marroquí está moi condicionada polo réxime político, é algo que chama moito a atención cando vas a un congreso e hai autores marroquíes que teñen medo casi a falar moitas veces, a non meterse en berenxenais, non? Está moito máis limitado. Hai traballos, pero adoitan ser traballos moi descriptivos, simplemente, moi narrativos, explicando o que pasou, moitas veces cunha perspectiva, un tanto distinto á española, pero non moi aproveitables a nivel historiográfico, porque digamos que están, parecen os estudios que se facían en España fai 50 ou 60 anos, non están, digamos, noutra fase. Entón, son moi interesantes para contrapoñer visións, pero lles falta bastante, digamos, traballo todavía por facer e a academia, ten todavía moito por avanzar. Hai cousas, pero hai poucas e son, en xeral, bastante descriptivas. Parabéns pola intervención. Vamos a ver, eu teña a idea, a priori, antes, sin ler o libro, de que, basicamente, do que se trataba era de falar da relación bélica entre España e Marrocos, non? De alguma maneira, pois, parece que sea unha das partes do libro. Evidentemente, queda moito máis completada con todo o que se dixo, da parte sociolóxica, etc. Pero eu o que quería decir é que o título, tal como está presentado, induce un pouco a error, porque dá a sensación de que parece que as contingencias bélicas acabaron no ano 31. E quero recordar un episodio bélico que houve entre España e Marrocos, que é bastante descoñecido e, desde logo, pouco tratado pola historiografía española, que é a Guerra de Ifni, do ano 58. Entonces, o que quero, pois, como parece que se dixo que vai haber continuidade no traballo tal, pois recordar este feito. Simplemente unha mención a isto, que supoño que en algún momento se tratará. Aquelo foi unha guerra aberta entre España e Marrocos, na que morreron soldados españois, e que ao final perdeu España. Ainda que tamén este é un tema controvertido por parte de algúns autores que negan que realmente quen perdeu foi España. Eu penso que perdeu, dase como argumento que houve unha especie de un armisticio, unha situación, un statu quo e tal, pero para min creo que foi francamente unha derrota de España, nada máis. Sí, efectivamente, non só en Ifni, tamén no Sáhara, foi un conflicto relevante e é o máis salientable posterior aos que traballei eu nesta primeira fase, que non é polas campañas, porque as campañas acaban no 27, é máis por o cambio político, digamos, a época da Segunda República e a ditadura franquista iría nese traballo que aínda está en curso e no que, por suposto, se traballarán as guerras de Sáhara e Ifni, porque son as máis relevantes e as últimas guerras realmente do exército español e as últimas guerras coloniais. Entón, sí que
se lle dará continuidade porque son, vamos, moi relevantes e, dende logo, no discurso franquista foron moi botadas ao lado porque non interesaba e tamén é moi interesante o traballo que se fixo a nivel memorístico sobre elas, non? Porque, bueno, a xente iba ali sin saber o que estaba pasando, que de feito, bueno, era moi mítica unha entrevista a Gila, o humorista, que o chamaron para ir ali a facer unha actuación en Nadal cos soldados e non sabía que ali había unha guerra. Entón, eso dá unha idea, pues, bueno, de como o franquismo tapaba esas cousas, non? E logo, pues, bueno, tamén fora Carmen Sevilla, me parece, non? Estiveran os dous ali nun Nadal e resulta que aquelo estaba en guerra e eles iban de España sin sabelo, non? Entón é moi interesante o tema memorístico con respecto a esa guerra, hai moito que traballar tamén.